Os portos deportivos da provincia de Pontevedra volveron a presentar un crecemento no número de tránsitos con respecto ao ano anterior. No conxunto da provincia de Pontevedra hai unha forte suba, temos que dar testemunha dunha forte suba que acadou o 50%. Temos un 50% máis de embarcacións en tránsito no ano 18 que no ano 17 e que fai chegar o número de embarcacións aos 4.538. E si vamos á ría de Pontevedra, son 2.500 tránsitos, un 13% máis que no ano 17. No conxunto das Rías Baixas recibironse 7.400 barcos de recreo, sendo o porto de Combarro o segundo máis transitado con 937 embarcacións. Por concellos ocupa o primeiro lugar Sanxenxo con 1.134 tránsitos. Confírmase, polo tanto, a consolidación da actividade portuaria da náutica de recreo en toda a comunidade autónoma, mantendo o ascenso dos pasados anos. En toda Galicia recibironse 10.150 barcos, o que proba a tendencia á alza. Levamos os que siguen a miúdo este tipo de comparecencias unha serie de exercicios en permanente ascenso e é precisamente ao remate do ano 2018 cando Galicia rebasa esa cifra que hai uns anos era difícil de imaginar, de 10.000 embarcacións en tránsito, 10.000 embarcacións de outros países de Europa que elixen os peiraos galegos como punto de recalada ou como escala ou con unha estadía máis ou menos prolongada. A captación de novos tránsitos na náutica de recreo é unha das liñas de traballo estratégicas para portos, que está a desenvolver de maneira conxunta con Turismo de Galicia, actividade promocional en salóns náuticos de toda Europa. Quero tamén, a renglón seguido, facer mención a esa promoción conxunta que na actualidade a Consellería de Cultura e Turismo, a través da Axencia de Turismo de Galicia e a Consellería do Mar, a través do ente público que presido, levan desenvolto nunha serie de certámenes, de salóns, de outro tipo de formatos promocionais do arco atlántico europeo. Para o futuro, estáse a traballar na captación de novos usuarios que dean relevo xeracional e na fidelización dos consumidores da náutica de recreo, tanto para os tránsitos e estadías tipo como para as invernadas. Tamén se continuará a participación na rede europea Passport Scale, a que xa están adscritos 20 portos galegos.